É imposible pensar na Fonsagrada e non facelo tamén no Butelo, un dos produtos máis emblemáticos da gastronomía galega. Por iso o chaman o Rei da Montaña. Cada ano xa van 28 celébrase a súa feira, a Feira do Butelo, unha edición organizada polo Concello cunha achega de 30.000 euros da Deputación Provincial. O butelo é un embutido feito con costelas, peles e adobado no estómago do porco, afumado con leña de carballo. Un xeito de facer que perdura nos anos. O público encheu a carpa instalada polo Concello onde case 70 expositores venderon os seus produtos. Ademais de butelo, dos que se venderon 20.000 kilos, tamén puideron adquirirse outros derivados da matanza e da gastronomía galega como a pan, mel ou as tradicionais orellas ou filloas. A artesanía e outros oficios tamén tiveron o seu espazo. A feira culminou coa entrega da distinción de Butelo de Ouro a Álvaro Touza, o primeiro director do Instituto Fonsagradino, e a Antonio López, o rexedor que logrou a súa apertura e o primeiro alcalde da democracia deste concello. Dúas figuras clave na Fonsagrada, segundo afirmou o presidente da Deputación, José Tomé.